Al final nos transmite e nos fala, non? E, bueno, sabedes que a meu lado teño o gran timonel, o monje, e ao comandante Mai, que hai que falar con ele familiarmente porque son dúas personas que nos respetamos moitísimo. Ben, eu veño a falar de algo que é políticamente correcto. Nós, desde a Comisión da Memoria Histórica, pensamos que hai que falar políticamente correcto de forma rigurosa e radicalmente rigurosa, non? Porque nós na Comisión queremos que somos radicais. Somos xente radical que profundiza, busca a raíz dos problemas e fai diagnósticos que sacamos adiante. Entón, que creemos que é políticamente correcto falar do camarada Fraga porque é riguroso. É unha verdade e como nos pois recollemos a bandeira recente que nos deu a man o relator especial da ONU que nos dixo que había que reparar a reparación, verdade, justicia e, sobre todo, garantías de non repetición. E pensamos que políticamente correcto hai que falar do camarada Fraga, como moi ben recollía o Boletín Oficial do Estado, era o Boletín Oficial do Estado, non? O que decía do camarada Fraga. E eu, que vivín ao presidente da Xunta de Galicia, e vivín tamén ao expresidente da Xunta de Galicia, Manuel Fraga, pois descoñecía a política de don Manuel Fraga Iribarne e para min foi unha sorpresa encontrarme con estas realidades de don Manuel, non? Eu sigo dicindo que para min foi o presidente da Xunta de Galicia, pai da Constitución, expresidente e senador durminte no Senado Español e, bueno, gracias a estes documentos que a Comisión pois foi sacando e gracias a autores como o Monge e moitos outros, pois coñecemos unha parte da nosa historia que é políticamente correcta, a que el protagonizou e que despois nos deixou pois esta situación que estamos vindo ahora, que non deixe de ser herdanza desa situación anterior, que non hubo ruptura, hubo a famosa tan recollida transición ou transacción, que ahora tamén se está poñendo en tela de juicio e que algún día supoño que habrá que falar con ela con certo rigor e os que sodes supervivientes daquela época teredes moito que contarnos sobre cal foi a realidade daquel epopeia ou situación ou acción, non? E, bueno, simplemente quería introducir ao que entendemos que é políticamente correcto e darle a palabra a, creo que ahora fala o comandante, non? Pois a Bernardo Maiz que nos conte o que é políticamente incorrecto, porque é políticamente incorrecto, A mí me dá a palabra o chusquero ese, entón espero que está a camiño de chegar como primeiro. Vamos a ver, eu vou me centrar, vou procurar ser breve, teño calculado 4 minutos, en dos aspectos. Primeiro, algún aspecto da vida política de Manuel Fraga, a de que dos tres presentes Manuel me seu responsabilidade, temos máis memoria. E un segundo, a vida política personal de don Manuel Monge, dous Manueles, curiosamente. Vamos a ver, don Manuel Fraga é un home que subiu un coche oficial en 1951 e nunca máis baixou. Entón hai unha serie de aspectos de que probablemente ainda non temos perspectiva abondo, o digo de verdad como historiador, para saber ben ponderar. Vai desenvolver Manuel Monge moitos máis do que desenvolver. Empatando co que decía o presidente da Comisión da Memoria Histórica da Coruña, que está desenvolvendo un labor admirable desde há moitísimo tempo, é unha das institucións memorialísticas máis respetadas en toda España. Hai un Fraga presidente da Xunta de Galicia, que é o que máis recordamos, o máis próximo, por decirlo así, e segunda parte o senador durminte, do que falaba así, que foi elegido democráticamente, por lo tanto, nesa condición, eu como demócrata teño que respetar a súa función en Fraga reconvertido, e aquí na conversión sabemos moito, esa función do ano 90 ao ano 1990 ao ano 2015, non? Vamos deixar esa parte. Esa parte é donde é un Fraga sentimental. Permítame que faga un inciso en torno de broma. Lembrarán que era Fraga Iribarne, entón non sei quen, se alguén o recorda que o diga, indicara que había un Fraga, que era un Fraga sentimental e simpático, e había un Iribarne, que era familiario e airado. E un e outro eran uns ególatras. Calquera dos. O Fraga que temos como presidente da Xunta é un Fraga que descubre, un Fraga populista, que descubre un regionalismo bien entendido para entendernos, e mesmamente comparando co señor Núñez, actual,
hai que fazer un monumento, casi un monumento do Manuel Fraga por comparanza. Ahora ben, como vai desenvolver Manolo Monge, hai un Fraga esbirro da ditadura. Mentres que o primeiro que se indicaba, o Fraga, presidente da Xunta de Galicia, como demócrata, teño que respetalo, como esbirro da ditadura, non, que utiliza a palabra esbirro a propósito, xa que o labor que desenvolveu especificamente como ministro de Información, máis que de Turismo, como ministro de Turismo Manolo recorda frases moi bonitas como un libro ayuda a triunfar, ou unha persona sin información é unha persona sin opinión. Dito isto por un ministro de Información dunha ditadura é que menos sardónico, pero é unha realidade. Como ministro de Información foi un gran manipulador, absoluto manipulador. Podemos ser, se vos parece despois, vendo capítulo a capítulo. E vai falar de Manuel Fraga, e vai falar Manuel Monge. Manuel Monge na súa biografía ten dos aspectos que me gusta desenvolver e me gusta desenvolver os máis. Manuel Monge é un home que chega aquí como profesor a Ferrol e como afiliado e militante da ORT. Recordaremos todos nós, a maioría, que unha das moitas decisións que tuvo tanto na clandestinidade, claro, tanto o Partido Comunista como o Comisións Obreiras, que tuvo pola súa esquerda, na derecha Brasil, a ORT, e no ano 73 Manuel Monge está de profesor nese colexio de frades desde arriba no Tirso e é detido, vai preso, e o 24 de diciembre de 1973 no cárcere da Coruña recibe unha carta dos frades que pensa ingenuamente con citación navideña e era unha carta de despido por ausencias continuadas á docencia. Estaba preso. Hai que agradecerle moito aos frades que tuveran esa delicadeza contigo. E, posteriormente, estuvo de profesor tamén no Ibáñez Martín, onde foi tamén despedido por orden gubernativa, e non foi falta explicar. E non podo reingresar á profesión docente ata 1979 e desenvolveu o seu labor docente ata a súa jubilación no IES de Arteixo. O segundo aspecto, veño de comentar, a ORT, moi ben. A parte de outras cousas, teño que sinalar que Manuel Monge foi concelleiro do ano 2003 ao ano 2007 no Concello de Abra. Aí é cando ele empezou a levar a proxección de política práctica unha serie de cuestións que tiñan na súa cabeza como é a reivindicación do antifranquismo e o de denunciar que, por exemplo, no callejero da Coruña, chamarlle Rueiro me parece excesivo, sendo a Coruña o que é a Coruña de Paco Vázquez, por tanto é callejero, claro, pois había que sustituir unha serie de nomes de caracterizados fascistas por outro tipo de nomes, sin entrar en consideración. Eso, que veño de indicar, está moi ben recollido neste outro volumen seu, que é o penúltimo que eu lle coñezo. Imos ver. Como escritor, antes de chegar a este opúsculo que tiene diante, hai un primeiro libro que non se coñece, se tes algún mes destacado ti, que sobre a farsa das autorías de Galicia, o Altín, que foi iso. Un segundo que é precisamente a Coruña de Paco Vázquez, este segundo é do ano 2003, un terceiro titulado Outra Coruña Posible, do ano 2007, e finalmente este, do ano 2010, que é Historia secuestrada polo franquismo, que desenvolve, e lle lo recomendo, o labor da Comisión de Memoria da Coruña, unha serie de cosas máis, e onde ten un capítulo moi breve, donde apunta o que acabou sendo este grupo. Este opúsculo que teña aquí. Entonces, para deixarle tempo a el que fale e ao que poida surgir despois, eu calo e dou a palabra ao profesor Monge. Bueno, moitas gracias Fernando e Bernardo, e moitas gracias ao Ateneo por esta invitación. Como comprenderedes, estou encantado de poder nuevamente saudar a moitas amigas e amigos os que compartí durante moitos anos e comparto totalmente traballo social, traballo sindical e traballo político, ¿no? Recollendo unhas frases que decía Marcelino Camacho, aquí estamos, despois de 40 anos, nin desanimados, nin dobregados, nin domesticados, nin derrotados, porque hai moitos motivos para esperar. Bueno, eu penso que presentar este tipo de publicacións agora é necesario, non? Porque temos unha historia secuestrada
polo franquismo durante moitos anos, e ademais non se entenden cousas que pasan diariamente se non vamos un pouco ás fontes. É dicir, cando sai un alcalde como de Beade dicindo que aqueles que fusilaron algo faría, justificando os asesinatos, o de Baralla, o alcalde Baralla justificando os asesinatos, despois o alcalde Beade, que se confiesa franquista toda a vida, como aínda hai alcaldes que se presentan como socialistas e progresistas que están empeñados a honrar a figura de Fraga e poñer rúas no seu concello, como é o caso de Lugo, non? Bueno, pues, para entender todas estas cousas hai que ir ás fontes, e as fontes, pues, claro, hai que falar de un pouco o pai político de moita desta xente que Fraga e Iribar. Hai unha perda tremenda de memoria histórica e eu estou moi preocupado, non? Como isto siga así, dentro de uns anos podemos ir a un instituto e preguntar aos rapaces que foi Franco e pode decirnos se é un xogador do Barça ou do Madrid. Sí, é tremendo. E non estou facendo esa exageración, non? Como isto siga así, dentro de uns anos non va a saber ninguén que foi Franco. Claro, un pobo que non coñece a súa historia, pois non ten futuro. Imos falar tamén, aproveitando o acto, pois, de cosas de actualidade que están relacionadas un pouco con esta publicación. Imos falar do tema da querela argentina, imos falar da lei de amnistía do 77, imos falar da visita tamén recente de unha delegación da ONU, e últimamente estou de defensor a ultranza da ONU, non? Claro, todos falamos de que non vale para nada, pois últimamente estou a tope. Viva a ONU e nada, difundindo da ONU, non? Claro, aparece por aí un señor de vez en cando, donde dice que, bueno, que xa está ben, de tal, non sei que. Entón, nada, hai que ser ahora de a ONU a tope, non? En todo o goberno, que di que non quere saber nada dos que mandan a ONU, non? Entón, ahora mismo hai que ser todos pro ONU a tope. Este traballo recolle cosas que non se din de Fraga, porque o guión oficial está escrito desde moitos anos, e ese o guión. Fraga foi un demócrata de toda a vida, o pai da Constitución, incluso galerista, trouxe a lei de prensa, etc., que despois desenvolveremos un pouco máis en detalle. E ademais, o se non se pode difundir determinadas imaxes, non se pode. As túas imaxes que recollemos aquí, pois non existen. O Fraga ministro de Franco, pois non se pode difundir eso, porque eso xa non está no guión oficial. O Fraga fascista levantando o brazo, saludando, a estilo fascista, pois tampouco se pode, eso non entra no guión. Entón, nos queremos recuperar esa historia porque somos amantes da verdade, porque queremos xustiza e queremos reparación. E para justificar un pouco por que miramos para atrás, que é que mira para atrás, recollemos aquí un texto de Juan Gelman. Sabedes que é un escritor argentino, vive unha situación personal dramática polo asesinato de un fillo, non? E despois coñeceu a súa neta moitos anos despois. Entón, esta persoa deronlle o premio Cervantes no 2008 e recollo na publicación unhas frases de Juan Gelman que ven un pouco a conto desta polémica sobre se hai que mirar ou non para atrás. Decía hai xa 6 anos Juan Gelman: hai quienes vilipendian este esfuerzo de memoria. Dicen que non hai que remover el pasado, que non hai que tener los ojos en la nuca, que hai que mirar hacia adelante y no encarnizarse en reabrir viejas heridas. Están perfectamente equivocados. Las heridas aún no están cerradas. Laten en el subsuelo de la sociedad como un cáncer sin sosiego. Su único tratamiento es la verdad y luego la justicia. Solo así es posible el olvido verdadero. ¿Cómo es posible que después de 36 anos, 37 de democracia, ainda esa 150.000 persoas desaparecidos das fosas? Como é posible eso? Como é posible que esa máis de 30.000 nenos roubados polo franquismo sin que ningún goberno faga absolutamente nada? Como é posible que esas persoas que cometeron crímenes contra a humanidade e que según a legislación internacional nunca prescriben, gocen de total impunidade? Son as preguntas que nos facemos todos, non? Incluso cando presentamos este tipo de traballos ou libros, moita xente di, pero isto como estamos ainda no 2014 con estas cosas? Isto tiña que estar publicado e haber feito isto hai
hai 38 anos, cando comenzou a chamada transición. Ele vai razón. Se nada máis comenzar a transición, publicásemos estas cosas, insistísemos en estas cosas que decimos aquí, pois ao mellor que moita xente entendería o que despois pasou. A transición, que se presenta como modélica, e tivo cosas que todos valoramos. Oye, que se pase el método de la democracia sin sangre, que non houvese mortos no momento, pois que iba a estar en contra de eso. Iso é a parte positiva. Pero esa transición levaba tamén un pacto implícito dos principais partidos, entre outras cosas, que interpretaron a lei de amnistía do 77 como unha lei de punto final. E por eso Fraga e outros ministros franquistas son intocables. O pacto de transición non permitía que se fixese un análisis dos ministros franquistas. Eso foi cosa do pasado, está todo amnistiado e non se podía falar deso. Ese é un pouco o esquecemento. Os asesinados por franquismo non se podía falar. Se os franquistas estaban, moitos deles, facendo profesión de franquismo ainda na democracia e se habían estando nas institucións, non se podía pedir reparación e se podía pedir justicia, porque ainda seguían en postos importantísimos das institucións do Estado. E a situación agora mismo, o relaciono tamén isto ca querela argentina, pois é a seguinte: despois de moitísimas iniciativas e peticións por parte de víctimas do franquismo, dos familiares, de asociacións memorialísticas, o goberno deu no teu signo, tanto sexa do PSOE como en particular, non quixeron nunca saber absolutamente nada do tema do xuicio ao franquismo, do xuicio aos crímenes do franquismo. E por eso, pois, algunas persoas tiveron que recurrir a Suiza argentina María Servini e presentaron un escrito donde pedían que se fixese unha investigación. A situación aquí realmente é de unha vergoña total a nivel de Estado, impresentable. Un país como España, que foi pioneiro, adiantado na aplicación da justicia universal, sabedes que é un criterio internacional, requerido así pola legislación internacional, que non existen compartimentos a hora de facer justicia. Non hai fronteiras. Hai unha justicia universal, unha justicia universal, e calquer crimen xulgado como de lesa humanidade pode ser xulgado en calquer país. E iso é que permitiu a Garzón coller a Pinochet en Londres e levarlo a que fose xulgado en Chile. E o que permitiu tamén aos tribunais de Estado español coller a Cilingo, un criminal argentino, e foi xulgado aquí e condenado. Justicia universal. Bueno, pois este proceso está totalmente paralizado, ainda máis. Algúns procesos que estaban en marcha por parte do propio Estado, aparece xa a intención do goberno de paralizar esa justicia universal. Ca disculpa de que hai un tema relacionado con os juicios de China, etc., etc., pero o fondo é que queren paralizar todo este proceso de extradición de criminais, o franquismo, que poden ser pedir a súa extradición por parte da Suiza argentina. Pero, de rebote, non van a poder facer nada aos tribunais españois sobre Ignacio Ellacuría e outros asesinados en El Salvador, criminais de Guatemala, xulgados por xenocidio, tampouco se va a poder facer nada con eles, Couso, ou Cámara de Televisión, tampouco se pode tocar, etc., etc. Procesos importantes que están pendentes, o de Guantánamo, torturas en Guantánamo, procesos que estaban pendentes e que podían ir adiante con esta justicia universal desde a justicia española, pois están actualmente paralizados. E en este proceso chega as visitas das delegacións da ONU. Relaciono todo isto con Fraga porque esta Suiza argentina, hai 2 anos, pedía en un exhorto ao goberno español que enviase información de todos os ministros de Franco desde o 36 hasta 1977, un exhorto. Por favor, queremos información. E pedían que todo o mundo, asociacións, familiares, mandasen esa información. Nos, cando recibimos información dese exhorto, por parte da Suiza argentina, que demandaba esa información, inmediatamente, desde a Comisión para la Recuperación Memorialista de Coruña, mandamos, antes de morrer Fraga, información, atendiendo esa petición da Suiza argentina. E digo, mire usted, Manuel Fraga... 3 días, pero non tenemos nada que ver con a morte de Fraga. Entón, mandamos inmediatamente por la embaixada al consulado de Argentina, en Vigo, esa información. Mire usted, Manuel Fraga de Ibarne, tal, ten tantos anos, vive en Perves, tal, tal, e fixo esto,
como di Fernando, pouco despois morreu Franco. Pero atendíamos esa petición. Ahora mismo a situación pues comeza a tomar un cariz, bueno, distinto e esperanzador. Aqueles que pensaban que o tema da amnistía era un tema pechado, que non se podía tocar, porque era un tema xa suscrito, además por os principais partidos, se presentaran moitísimas iniciativas do Congreso para abordar este tema da amnistía, sempre recitados, tanto polo PSOE como o Partido Popular, pero resulta que o que parecía imposible, que eso era intocable, que non se podía tocar, resulta que chegan unhas delegacións por parte da ONU de Dereitos Humanos. A primeira chega no ano 2009, sendo xa aínda presidente do goberno Zapatero. E nesa primeira delegación, xa o primeiro que fan é recomendar esa Comisión de Dereitos Humanos da ONU que se suprima, que se derogue a Lei de Amnistía de 1977. Por qué? Porque a Lei de Amnistía, que foi unha conquista democrática, que moitos de nós nos beneficiamos, e ustedes, porque pude volver a traballar, que nos iba a decir a nós que unha conquista democrática iba a convertirse despois en unha lei de punto final. Dicindo que non, está prescrito e además eran cosas de tipo político. Bueno, pues a legislación internacional di claramente que os crímenes contra a humanidade, como fueron aquí os crímenes do franquismo, non teñen carácter político. Son crímenes de lesa humanidade que deben ser xulgados e condenadas as persoas que sexan xulgadas ca pena correspondente. Despois, hai unha segunda visita no 2012, novamente, de alto comisionado por os Dereitos Humanos, donde novamente piden a derogación desa lei de amnistía. Despois, en setembro de 2013, outra delegación de Dereitos Humanos, donde novamente insisten en que hai que derogar esa lei de amnistía, do 77, que hai que tomar as medidas legislativas necesarias para garantir o reconocimiento de que os crímenes non prescriben, que hai que crear unha comisión de expertos independentes, a Comisión da Verdade, etc. Bueno, estas son as recomendaciones continuadas por parte da ONU. Por eso decía eu que últimamente pues, un forofo da ONU, porque está facendo unhas peticións moi aceitadas ao goberno español. E a última, que podemos outro día ter a oportunidade de estar con él, foi unha visita de 15 días do relator especial da ONU, Pablo de Grey, que presentou xa un informe preliminar que se va a presentar definitivamente en setembro deste ano. Bueno, pues en este informe preliminar, presentado por Pablo de Grey, relator especial da ONU, falaba novamente destes 4 aspectos. En primeiro lugar, decía que había que aplicar o tema da justicia, deixar sin efecto a lei de amnistía, decía que a justicia española debía colaborar cos procedimentos judiciais no exterior, despois decía que había que anular sentencias de todos os tribunais creados durante a Guerra Civil e o franquismo, o sea, reivindicacións históricas do movimento memorialístico que levamos anos e anos, por resulta que chega ahora un señor da ONU e lee todas estas cousas. Por lo tanto, pues nada, benvidos. Cousas que nunca se dixeron que non se podían cambiar, que a lei de amnistía se pode cambiar, pero resulta que chega a ONU e di que sí que hai que cambiarla. E que además, se ustedes non cambian isto, pues están incumpliendo a legislación internacional. Falaba tamén da verdade, falaba tamén de como se debe poñer a disposición de todos os historiadores todo o material que hai a nivel dos arquivos, en fin, cousas que estamos reclamando desde hai moitísimos anos. E ademais, eu son optimista porque o que ás veces parece imposible pode convertirse en posible en pouco tempo. En Argentina, hasta hai 10 anos, había unha lei de amnistía e non se podía xulgar aos criminais da ditadura. Hasta hai 10 anos, hasta 2003. E a xente pensaba que eso se podía cambiar. A lei de amnistía aquí non se pode xulgar ninguén. Pero cambiaron as cousas. Tumbaron esa lei de amnistía e empezaron un tras outro a pasar por os tribunais 800 e pico procesados na Argentina. E os principais dirigentes da ditadura militar están na cárcere. De que depende o cambio das leis? Dos gobernos. Os gobernos que elegimos nós. Así que é cuestión de elegir as persoas que podan cambiar eso. Home, eu penso que sería unha iniciativa moi interesante, ahora que cando cheguen as eleccións xerais, pedir a todos os partidos políticos un compromiso para que nos seus programas electorais figuren estas cousas. Que vamos a derogar a lei de amnistía, entendida como lei de punto final, etc. Penso eu que se non se
da lei de amnistía porque estes partidos que van ter maioría no Congreso, pois xa teñen compromiso. A ver se conseguimos eso. E, por tanto, as Comisións pola Memoria Histórica de Coruña e outras organizacións regionalísticas imos presionar, imos pedir a todos os partidos que antes destas eleccións haxa este compromiso. Volvendo ao tema do camarada Fraga. Algúns antes de entrar comentaban o tema do título deste traballo, a referencia ao camarada Fraga. Bueno, pois non hai ninguna coña, está posto aí con toda a idea. E está posto con toda a idea porque ás veces, cando se fala de Fraga, pois realmente se tapa un pouco quen era e ás veces decir unha palabra pois defines a moitas cosas. Entón, falar do camarada Fraga, que digo, xa adianto, que está recollido así no Boletín Oficial do Estado, o sea, non é ninguna cosa que aquí se invente, o de camarada Fraga, está recollido así no Boletín Oficial do Estado de 9 de febreiro de 1961. Bueno, pois ese Boletín Oficial do Estado de 1961 recolleu un decreto firmado por Franco que decía: a propuesta del ministro secretario general del movimiento cesa el camarada Manuel Fraga Iribarne en el cargo de delegado nacional de asociaciones de Falange Española Tradicionalista y de las Cons, agradeciéndole los servicios prestados. Esto no figura en su biografía oficial, de verdad. Este decreto no figura. Entón, claro, o que nos dio o Boletín Oficial do Estado son moitas cosas. Una, que era falangista, Fraga, que además presidía una delegación de todas as asociacións de Falange y que era fascista. Bueno, pues resulta que esto que aparece en el Boletín Oficial del Estado y que él mismo reconoce despois que él era franquista y que sirvió ao franquismo, esto non se puede decir. O sea, non se puede decir. Boletín Oficial del Estado y reconocido por Fraga, que era franquista, pero isto o dixo hai 4 días, non hai 40, despois de moitos anos. A que estado serviu Fraga? Porque se sabedes que hai unhas cosas que di, no, servidor do Estado, servidor do Estado, o ten o Estado na cabeza, non sei que, servidor do Estado. Claro, efectivamente, pero hai que decir que era o Estado. Era o Estado franquista, o Estado fascista. E hai que volver outra vez a ONU. E que decía a ONU deste Estado? Pois a ONU decía que era un Estado, un régimen franquista, un Estado criminal, ilegal e ilexítimo, que debía o seu poder ao apoio político e militar prestado pola Alemanha nazi e a Italia fascista. Eso que decía a ONU en 1946. Un régimen criminal semellante ao que había entre a Alemanha nazi e a Italia fascista. E que gracias ao apoio destes dos régimes de Alemanha e Italia conseguiu manterse no poder. Esta calificación de régimen criminal mantívose despois da Segunda Guerra Mundial tamén nas conferencias de Potsdam e de San Francisco. No libro o que tratamos é de desmontar unha serie de mitos creados alrededor de Fraga. O primeiro é o de demócrata de toda a vida. Recollo aquí unha cita do libro de Manuel Vázquez Montalbán, que fixo no 84, xa, na democracia, 1984, un libro, Mis almuerzos con gente inquietante, e recollí unha entrevista con Fraga, ¿no? Y decía Fraga: serví lealmente a Franco, serví al Estado franquista. Bueno, si diría que sirvió al Estado franquista lealmente, pues nada, está reconociendo que foi franquista sempre. Fraga nunca renunció ao seu pasado, ni dixo, coño, que cometí algún erro. Non, está orgullosísimo dos servicios da dictadura. E despois, no Corriere della Sera tamén, periódico italiano, preguntaban tamén nunha entrevista, e Fraga dixo que o xuizo histórico ao dictador Franco será positivo, e que estivo hasta o último momento comprometido co seu pasado e orgulloso e fachendoso desa actuación. A trayectoria fascista de Fraga e a súa falta de humanidade está recollida en numerosas actuacións. O carácter fascista e a súa falta de humanidade. Bergamín, José Bergamín, dramaturgo, manifestaba, decía Bergamín: en mi vida
he visto mucha gente con fama de fascista, o que quería profesar el fascismo, pero solo he conocido dos fascistas de verdad. Uno fue José Calvo Sotelo y el otro es Manuel Fraga. Tamén recollendo este carácter fascista e inhumano na actuación pública de Fraga, sabedes que Luis Cernuda, o poeta que popularizou aqueles versos de recuérdalo tú e recuérdalo a outros, popularizou estes versos, e vivía exiliado en México. Cando morre a nai de Luis Cernuda, pues, familiares e amigos do poeta dirixíronse a Fraga, pedironlle que a ver se podían facer algo para que Luis Cernuda pudiese vir de México ao enterro da súa nai. Contestación de Fraga, Fraga humanista: que se quede donde está, ya tenemos bastantes maricones en España. Este es el Fraga humanista. En 1962, folgas mineiras que recollo aquí, folgas mineiras de Asturias, as mulleres dos mineiros no 62 saen á rúa en defensa dos seus maridos, dos seus homes, hai manifestacións, as mulleres son detidas, levadas ao cuartel da Guardia Civil de Langreo e rapadas. O de rapar as mulleres é unha cosa bella, porque cando foi o levantamento fascista do 36 facíanse con frecuencia de rapar as mulleres, levarlas por la rúa adiante, humillándolas e avergonzándolas. Bueno, pois estas mulleres tamén foron rapadas, as mulleres dos mineiros, e levadas por la rúa adiante. Sabedes como cualificou Fraga estas mulleres? Piojosas. Cualificou estas mulleres dos mineiros como piojosas. Recollemos tamén algún dato desta falta de humanidade de Fraga. Sabedes que un dos asesinatos máis sonados foi o asesinato do estudiante de Dereito en Madrid, Enrique Ruano, que foi asesinado en 1969 por la Brigada Político-Social, que era a policía da dictadura. Foi detido cando repartían os octavillas antifranquistas. Ignacio Escolar, cando morre Fraga, o xornalista Ignacio Escolar, cando morre Fraga, 2 días despois, escribiu no periódico daquela que existía de papel en público, escribiu un artículo sobre Fraga e daba estes datos sobre o asesinato de Enrique Ruano. Decía esto Ignacio Escolar: según la versión del régimen, Ruano se suicidó lanzándose por una ventana. Según quedó claro hace unos años, Ruano fue torturado durante 4 días y después ejecutado de un disparo. De su cadáver se cerró el hueso de la clavícula para esconder el agujero de una bala. Y cuando fueron los forenses a analizar os restos de Enrique Ruano, dixeron, coño, pero se falta aquí un trozo. Claro, cortaron un trozo do corpo de Ruano, que era onde estaba o buraco da bala. Foi Fraga, continúa Ignacio Escolar, ministro de Información, quien se ocupó de filtrar al ABC una carta de la víctima que lo presentaba como un suicida. Fue también el mismo Fraga quien llamó al padre de Ruano para recordarle que tenía otra hija, para amenazarle y para decirle que se callara. Este es el Fraga humanista. Despois, no 74, cando había previsto un cambio de goberno, Fraga estaba xa daquela en Londres, de embaixador, e un xornalista de Reuters preguntaba a Fraga, mire usted, señor Fraga, con que legitimidade se va a constituir o novo goberno? Contestación de Fraga: con la legitimidad de las metralletas. E despois xa, no 75, cando estaba xa a piques de acabar a dictadura, e cando se iban a producir dentro de poucos días os 5 últimos fusilamentos do franquismo, levantouse en toda Europa e en todo o mundo unha fuerte protesta a nivel internacional, con miles de telegramas pedindo indulto para estos últimos 5 fusilados, entre eles o do Papa Juan XXIII. E un grupo da oposición chegaba tamén ali a Londres para entrevistarse con Fraga para pedir a súa mediación. Fraga, daquela parecía xa no 73, 74, 75, con unha persona xa de apertura que decía corrosivo. E máis ou menos
esta foi a conversa que tivo con estas persoas que fueron a visitar. Usted, como catedrático, señor Fraga, estará en contra de la pena de muerte. Y contestó Fraga, a cierta gente yo no la fusilaba, habría que colgarla por los cojones. Contestación de Fraga. E Fraga xa era un adiantado daquela, no 68. Presentábase como un demócrata xa, que daría a lei de prensa, etc. E xa tiña daquela, no 68, a receta para resolver, entre aspas, o tema de Cataluña. Decía isto, Fraga, 1968. Haré todo lo posible para evitar que se destruya la unidad nacional, porque Cataluña fue ocupada por Felipe IV, fue ocupada por Felipe V, que la venció, fue bombardeada por el general Espartero, que era un general revolucionario, y la ocupamos en 1939. Y estamos dispuestos a ocuparla tantas veces como sea necesario, y para ello estoy dispuesto a coger el fusil de nuevo, porque el siguiente ya saben ustedes a qué atenerse, y aquí tengo el mosquetón para volverlo a utilizar. Alternativa de Fraga para resolver el tema de Cataluña. Claro, cuando los fillos políticos de Fraga salen con estas cosas, querir, pues claro, son moderadísimos. Xa tiña o seu pai político Fraga a solución. Fraga sempre estivo redado de fascistas como persoas de confianza. En 1983, Alianza Popular aínda, o partido que militaba, Fraga fichaba a Rodolfo Eduardo Almirón da Triple A Argentina como jefe de seguridade da Alianza Popular. Sigo contando cosas deste carácter fascista e inhumano de Fraga. Cuando en 1963 é detido e posteriormente o dirigente comunista Julián Grimau, Fraga fixo todo o posible para impedir o indulto. Petición de indulto que chegaba de moi diversas fontes a nivel internacional. E foi Fraga o encargado de anunciar en roda de prensa a execución de Grimau. Firmou personalmente a condena e desprezou olímpicamente ao dirigente comunista Julián Grimau, refiriéndose a él como ese caballerete. Pero, sin dúbida alguna, a fazaña máis importante a nivel de represión de Fraga foi o asesinato de 5 traballadores en Vitoria. Estamos a falar de 1973, 3 de marzo, cuando a policía disolve a tiros unha asamblea, a actuación da Fuerza Pública con fuego real, que foi dirixido e ordenado polo propio Fraga, que daquela era ministro de Gobernación e o máximo responsable político da Policía que había fuego. La calle era suya, era unha expresión que utilizaba. Familiares destas víctimas de Vitoria aínda fixeron unha asociación e aínda andan demandando ante a Suiza argentina María Servini o procesamento dos responsables destes crímenes. Pero Fraga continuou despois a democracia apoiando sempre dictaduras e regímenes militares. Por exemplo, en 1999 saudaba afectuosamente a militares guatemaltecos responsables de 34 anos de xenocidio no seu país. E Fraga deixaba caer que aquí non houve dictadura, sino un longo período de paz social. Decía isto Fraga en esta entrevista con militares guatemaltecos. Teniente Fraga, a las órdenes de todos ustedes. En España, desde 1936 hasta la muerte del generalísimo Franco, transcurrió una transición social muy importante, la larga paz. Tiña tamén excelentes relacións con outros militares golpistas, como o dictador boliviano Hugo Banzer, e tamén con Pinochet. Defendeu sempre a Pinochet hasta o último momento. Cuando foi detido en Londres Pinochet, a instancias do xuez Baltasar Garzón, esta foi a valoración que fixo Fraga. Esto nunca pasó de la categoría de mera anécdota, refiriéndose a detención de Pinochet. Es una mera anécdota personal de un juez que no contó en ningún momento con el apoyo ni de los fiscales ni de su gobierno. Y eso muy claro que eso no estaba apoyado por el gobierno. Daquela o goberno era do Partido Popular.
Outro mito de Fraga, a apertura da lei de prensa. Con Fraga, os periódicos estaban secuestrados, pero cando chega Fraga, xa chega a lei de prensa e a partir de aí liberdade. Pues, non hubo tal. Abríronse, con a lei de prensa, 1.270 expedientes a distintas publicacións e 405 acabaron en sanción. 1.270 expedientes e 405 acabaron en sanción. Pero algúns deles eran realmente impensables hoxe. Por exemplo, en tempos de lei de prensa e con Fraga, estando de ministro, pues, pecharon o diario ABC. E o delito, o ABC, fecharon o ABC, porque Luis María Sol escribió un artículo que se titulaba La monarquía de todos, una cosa revolucionaria. Escribió un artículo sobre la monarquía de todos, pecharon o ABC. Posteriormente pecharon tamén de Madrid. Esto era o que había. Pero volvamos un pouco aquí a Galicia. Resulta que en 1968, o 26 de suyo, Augusto Asía mandaba semanalmente, os que somos maiores, pues, escribiu unha carta ao director, semanalmente, Augusto Asía, unha das cartas era sobre el idioma gallego. Meteron unha multa de 50.000 pesetas a Francisco Pillado Rivadulla, que daquela estaba facendo as funcións de director, por ausencia de director, era su director, e meteron unha multa de 50.000 pesetas. Casi sempre as sancións viñan relacionadas con o orden público. Es decir, todo o que se escribía alteraba o orden público. Entón, non sei que tal, multa de tal, por orden público. E despois, lembrar tamén que hubo moitísimas sancións a periódico. Entre os 67 e os 68, este mismo xornal, La Voz de Galicia, recibiu 5 multas gubernativas. Por información, simplemente, informaba de unha asamblea de estudiantes da Universidade de Santiago que non sei que tal, multa por desórdenes públicos. Hasta 5 multas gubernativas no ano entre os anos 67 e 68. Galerista, o Fraga galerista. Pues escribimos toda a vida con Fraga galerista, Fraga galerista. Bueno, pues resulta que hai que decir que Fraga persiguiu especialmente a obra de Castelao. Prohibiu a difusión de sempre en Galicia, como ministro de Información e Turismo, e responsable da censura. E ademais, Alberto Míguez foi multado con 50.000 pesetas e condenado por o Tribunal de Orden Público a 6 meses simplemente por la publicación en 1965 del pensamiento político de Castelao. No se podía publicar ni difundir nada. Este libro, editado por Radio Ibérico, costoulle Alberto Míguez 50.000 pesetas e 6 meses no cárcel. Claro, pasado o tempo, lembrades a Fraga fachendoso, entregando os premios Castelao, non? A galerista toda a vida, pero mire usted, se vostede a súa historia é de persecución total do idioma galego, de poñer multas, e además aquel que escribía sobre Castelao era castigado. Hai outro apartado aí que falamos da participación de Fraga na represión como ministro de Franco. Fraga non pasaba por ali, estaba sentado no Consello de Ministros, non estaba de paso. E isto é unha polémica que viví personalmente cando na Coruña participei nunha comisión de expertos feita polo Concello da Coruña para suprimir a xeoloxía franquista. Encomendounos facer un informe sobre as persoas que pensábamos nós que tiñan que desaparecer as institucións honoríficas como fillo adoptivo e aquelas rúas que debían ser retiradas. Bueno, pues en esta comisión de expertos de 6 persoas, pues quedeime solo, es decir, dicindo que había que retirar a distinción de fillo adoptivo da Coruña a todos os ministros de Franco sin excepción, e sin incluso un voto particular. Non foi atendida esta petición. Quitamos o fillo adoptivo da Coruña Nito Antúnez, a José Solís Ruiz, a Garicano Goñi. Non houve 10 ministros de Franco, pero Fraga era intocable. Eu dime conta nese momento, cando fixemos este informe, que realmente había un acordo, claro, por parte dos partidos principais, do PSOE e do PP, para non tocar en absoluto a figura de Fraga. E seguimos tendose a figura de Fraga homenaxeada e inatendida. Fillo adoptivo da Coruña de 1968.
porque aquí non falamos da biografía de Fraga, falamos de Fraga como servidor do franquismo, no 77, e cando a Fraga se concede o título na Coruña e en outras moitas cidades de fillo adoptivo, é polos méritos como fascista, como franquista e como represor desta Consello de Ministros. No 68 era unha situación na que había de represión total. Represión total, estados de excepcións continuados, pechaban as universidades, catedráticos expulsados. E nese ambiente, os méritos de Fraga eran eso, contribuir a todo eso. Bueno, pois ese foi os méritos. Por lo tanto, é xusto, é lógico que reivindiquemos a eliminación de todo tipo de honores a franquistas e ministros de Franco como Fraga. Eu pude vivir tamén esta situación de represión no 68, o conto para que vexade un pouco a situación que había, non? No 68 vivía en Bilbao, e pouco despois de morrer un irmán en accidente, e estaba en Erandio, unha chaqueta, e levaban a solapa da chaqueta unha pomba blanca con Rama de Laurel, a pomba blanca de Picasso, non? E entón estaba paseando, fui redado por un grupo de personas civis, de paisano, leváronme ao cuartel da Guardia Civil, unha malleira, e estuve mes e medio pola justicia militar no cárcere de Basauri. Ali coincidí con Nicolás Redondo, que despois foi secretario xeral da UGT, e con Agustín Ibarrola e outros moitos máis presos. Nos tomamos 60. Bueno, pois, eso indicou un pouco a situación que había. Aproveito para decir que daquela funcionaban xa regularmente organizacións paramilitares, aparte do Batallón Banco Español e todas esas cosas, e o Bali e todo eso, que posterior, no 75, 74, 78, funcionaban xa organizacións paramilitares. Daquela, despois, cando vi o estado do goberno militar, pola xente que participou na miña detención, pois aparecen ali persoas que figuraban como pertencentes á Guardia de Franco. A Guardia de Franco era unha organización paramilitar formada por xente que era da Guardia Civil ou policías que tenían locais sociais, varios locais sociais, e facían incluso actividades deportivas. Tienen equipo de baloncesto, de balonmano, con toda naturalidade. Eso vine, teño, cando recolle o atestado, e aparece a identidade incluso das persoas. Eran membros, os da Guardia de Franco, da Guardia Civil. Roubaronme, entre paréntesis, o rolo que levaba, en fin, era como funcionaba. Unha organización paramilitar. Créase o Tribunal do Público, estando Fraga nos ministros, e despois Fraga ten un papel destacadísimo en toda a campaña de propaganda do réximen no 1964. 1964 cumpríase 25 anos de paz, e daquela Fraga foi o encargado de diseñar esa campaña, 25 anos de paz, como ministro de propaganda. O ano anterior foron executados a garrote vil os anarquistas Francisco Granado e Joaquín Delgado. Por certo, que anos despois de asesinar estas duas personas, estos dos anarquistas, nos expedientes apareceu que as persoas que realmente participaron en un atentado, o que foron por cales foron asesinados estas dos persoas anarquistas, pero resulta que apareceron personas que participaron, que demostrouse que eran totalmente inocentes porque apareceron os autores desa actuación contra as autoridades. Son separados das cátedras Tierno Galván e Aranguren e García Calvo, pero a cosa chegaba a todo o que se movía. Os cregos que se movían, fundamentalmente, aquí tamén hubo, pero no País Vasco, con peches no seminario, de Derio, detencións de 20 sacerdotes vascos, etc., pois é unha represión que chegou a todos os sitios. O abade de Montserrat, Aurelio María Escarré, é obrigado a exiliarse pola presión do goberno, o motivo que escribiu un artigo crítico no Alemón. Escribiu un artigo no abade de Montserrat e tuvo que marcharse. Era unha situación. Chegaba a todos os sectores da sociedade. Pechábase a Universidade de Barcelona, declarábase ilegal polo Supremo no 67 Comisiones Obreiras, estado de excepcións en Guipúzcoa, Vizcaya, etc. E falo xa ao final das víctimas do franquismo, que había que falar tamén víctimas do franquismo